Traballadores do Hospital do Barbanza demandan máis persoal de seguridade tras os recentes casos de agresións a sanitarios. O centro conta con tan só un vigilante por quenda para todos os servizos. Que tal, saúdos? Ampliamos de contado xusto despois dos titulares. A Corporación da Pobra aprobou esta mañá os orzamentos para este exercicio. As contas ascenden a case 11 millóns de euros, millón e medio máis ca o pasado ano. O PP votou en contra, cualificando a proposta de irreal e irresponsable. O colectivo A Prol da Memoria Histórica de Vilagarcía, o Fallado da Memoria, reclama ao Concello que rectifique 2 puntos da súa proposta para mudar o Rueiro da Vila. Demandan pro xuiz Luís Pando unha rúa ou equipamento de maior entidade que a que se plantexa na actualidade. Tampouco convence a decisión de bautizar co nome de Carmen Meaños o traxecto entre Cervantes e o cemiterio de Carril. O peche da empresa vilaxonesa Coimba semella inminente. Esta mañá as traballadoras desta factoría confirmaron que a planta leva dende novembro sen produción. Din que non teñen carga de traballo e que suman xa máis de 3 meses sen cobrar. Dende a CIGA explican que están recorrendo caso a caso xulgado para solicitar a rescisión laboral dos contratos. Hoxe nas novas aproveitaremos tamén a Semana Santa para gozar de noia. A Consellería de Turismo e a Asociación Noia Histórica volven ir da man na organización de visitas guiadas durante a Semana Santa. Con esta actividade buscan poñer en valor o patrimonio histórico da vila ao tempo que promocionan os negocios locais. Unha proposta que conta cunha alta demanda. E as rutas saudables organizadas pola Asociación Española contra o Cancro volven a Pontevedra a partir do vindeiro 23 deste mes. Nesta sexta edición serán 6 os roteiros por diferentes puntos do concello. A iniciativa busca fomentar a actividade física entre as persoas máis sedentarias. Con todo isto comezamos. Están vendo as novas do día en Canal Rías Baixas. A Garda Civil de Tráfico denunciou un camioneiro que circulaba a 168 km por hora polo corredor Brión-Noia cando o límite para este tipo de vehículos está fixado en 90. Segundo informan fontes de tráfico, o camión circulaba poñendo en serio risco a seguridade viaria sen manter unha traxectoria estable e realizando ademais vaivens perigosos. Despois de darlle o alto ao vehículo, os axentes comprobaron tamén como o tacógrafo indicaba que o camión circulara de forma continua a 120 km por hora, superando esa velocidade en varias ocasións. Ante estes feitos, o conductor foi denunciado por un delito de condución temeraria o que carrexa unha perda de 6 puntos no carné de conducir. Durante a identificación, os axentes comprobaron tamén como o condutor lle constaba unha orde xudicial de busca e captura, polo que procederon á súa detención e posterior traslado aos calabozos do cuartel da Garda Civil de Boiro para agardar a súa posta a disposición xudicial. Traballadores do Hospital do Barbanza demandan máis persoal de seguridade tras os recentes casos de agresións a sanitarios. O centro conta con tan só un vigilante por quenda para todos os servizos. Os 2 últimos episodios violentos acontecidos no Hospital do Barbanza, un hai tan só 10 días, poñen de manifesto a necesidade de incrementar a seguridade. Dende a Comisión de Centro denuncian que dende que o hospital abriu as súas portas hai 27 anos, non se ten ampliado o servizo, contando únicamente cun garda por quenda para todo o hospital. A empresa que presta o servizo ten vixente a concesión ata 2027, polo que non se pode ampliar ata o fin de contrato. En esos 27 anos, evidentemente, hai moita máis carga asistencial, e ademais sabemos que últimamente hai moitos máis incidentes de violencia contra o persoal que traballamos no sistema sanitario. Por eso nos parece que é totalmente insuficiente un garda de seguridade para todo o hospital por quenda. A resposta que nos dá a xerencia é que temos razón, pero que como a seguridade é unha subcontrata, que hai contratos que teñen unha vixencia, hasta dentro de ano e medio que non remate a vixencia deste contrato, pois non se plantexan aumentar o número de presenzas. Claro, consideramos que isto non é unha razón. A realidade é que temos incidentes con frecuencia. O último fai 10 días que unha persoa na zona de traballo social agarrou
un extintor, o lanzou contra o chan e que, bueno, a persona de seguridade levou no fora, fora sacou veu a policía e sacou unha navalla que pudo sacar dentro. Entón, por dúas cousas, consideramos que por o nivel, esta é unha incidencia que hubo en esta área de traballo social. En urxencias, como na maioría dos centros, é donde máis incidencias hai. Ante o incremento da violencia nos centros sanitarios, dende o Sergas están a promover cursos de formación e un sistema informático para actuar ante posibles ameazas. Medidas beneficiosas, pero que consideran insuficientes. Estas son medidas que están tomando a nivel xeral. Sí que insistimos que os botóns de pánico solo no ordenador non son suficientes, moitas veces non estás no ordenador. Pois haberá que estudiar en cada momento se hai que facer algunha actuación arquitectónica. O tema dos cursos, vale, está ben que fagamos cursos, pero aparte a nosa particularidade é que realmente estamos, cando en estes momentos se está avaliando e hai áreas onde están empezando a ter gardas de seguridade nos servicios de atención de primaria, de atención continuada, nos PACs, o movimento que hai no hospital é moito maior, unha persoa para todo o hospital realmente quédase corta, non? E o Hospital Novo Montecelo entrará en funcionamento sen ter dispoñible o aparcadoiro que ampliará a capacidade de estacionamento da contorna. É a estimación que fan dende o Concello de Pontevedra. Mais aínda, despois da reunión o pasado 4 de abril da Comisión de Seguimento do Convenio para a construción do novo centro. Un encontro no que o Sergas plantexou ao goberno local varias peticións relacionadas cos accesos ao futuro estacionamento soterrado que requirirán, segundo o edil César Mosquera, dunha modificación no proxecto sectorial da obra. Ainda así o estacionamento, desde logo, en 3 anos non vai estar. Porque ainda estamos con estas, ainda estamos definindo, igual vai haber aí un período en que vai estar o hospital non a pleno funcionamento, casi pleno, e os estacionamentos van estar pois a mitade dos que vai haber ao final. Igual aí vamos pasar un período de bastante complicación, ¿no? A Corporación da Pobra aprobou esta mañá os orzamentos para este exercicio. As contas ascenden a preto de 11 millóns de euros, 1,5 millóns máis que o ano pasado. O PP votou en contra, cualificando a proposta de irreal e irresponsable. O Salón de Plenos da Pobra acollía este mediodía unha sesión extraordinaria para aprobar os orzamentos municipais. Ascenden a preto de 11 millóns de euros, o que supón un incremento do 18%, e arroxan un resultado equilibrado cun nivel de endebedamento moi por baixo do límite legal permitido. Cumple con todos os informes de intervención, cumple a regla de gasto. En canto a nivel de endeudamento, se cumple o presuposto, quedará nun 28%. Algunhas das partidas que experimentan maior suba son deportes, benestar animal, obras, servizos sociais ou urbanismo. En asfaltados, veñen varias obras de saneamento, de asfaltados. Nomear algún dos programas que non baixan en presuposto, como pode ser o xantar diario que levamos a veciñas e veciños do noso concello que o precisan, ou a cesta da compra mensual para aquelas familias vulnerables. En urbanismo é a primeira vez que un orzamento contempla e vai a gastar, non é a primeira vez que contempla, pero é a primeira vez que se van a gastar os soldos de un arquitecto técnico e un auxiliar administrativo. Isto mellora moitísimo a atención á ciudadanía e a rapidez co que as obras e as licencias poden ser aprobadas na Xunta de Goberno. Estes argumentos non convenceron a oposición, que cualificou o presuposto de decepcionante, irreal e irresponsable. Decepcionante porque no acometen ustedes ninguna de las necesidades importantes de nuestro municipio para recuperar iniciativas, ser dinámicos y volver a ser un referente en distintos ámbitos en los que lo éramos. Irreal porque, miren, las partidas que ustedes nos traen, las partidas de inversiones han venido 2 y 3 veces a este pleno. Se han aprobado y no las han ejecutado, y ahora tenemos que confiar en que las van a hacer. Irresponsable porque, miren, ustedes mismos, somos el ayuntamiento de toda la comarca donde el coste por ciudadano de lo que es el coste de la administración es el más caro. A cada vecino de nuestro municipio su gestión le cuesta 949 euros, pero su gestión de gastos de personal y gastos corrientes, no inversiones. A pesar do voto en contra dos 6 edís populares, a proposta saiu adiante co apoio dos 4 grupos que conforman o goberno.
O colectivo a prol da memoria histórica de Vilagarcía, o Fallado da Memoria, reclama ao Concello que rectifique 2 puntos da súa proposta para mudar o Rueiro da Vila. En concreto, demandan pro xuiz Luís Pando unha rúa ou equipamento de maior entidade que a que se plantexa actualmente, a Rúa de Carril que leva o nome do Xeneral Yagüe. Tampouco convence a decisión de bautizar co nome de Carmen Meaños, filla dun asasinado durante o golpe do 36, o traxecto entre Cervantes e o cemiterio de Carril. Mais aló dos cambios no Rueiro, exixen tamén o goberno local que repase o arquivo do Concello para eliminar calquera honra concedida a cargos do franquismo. Algunhas das propostas do Concello de Vilagarcía para mudar de nome varias rúas do municipio non convencen a Iniciativa Cidadá pola Memoria Democrática. Unha delas é a que se concederá ao xuiz Luís Pando a Rúa de Carril que actualmente leva o nome de Xeneral Yagüe. O colectivo reclama para Pando unha rúa máis céntrica e de maior entidade. Con todos los respetos hacia la zona de Carril en donde está esa calle, mi familia y yo consideramos que no es una calle para un recuerdo adecuado a una persona que todo lo dio por Villagarcía. Pues si dicen que no hay calles, pues me imagino que habrá algún centro cultural, algún centro social e incluso alguna plaza que puedan ponerle el nombre del juez Pando. Por ali casi non pasan coches, non pasa xente e querer apartar do centro a figura de Luís Pando, que aparte de ser xuez de Vilagarcía, xuez democrática daqueles tempos, que non era fácil, pois, aparte deso, foi o presidente do Frente Popular. Tamén discrepa o colectivo coa decisión de bautizar o traxecto entre Cervantes e o cemiterio de Carril co nome de Carmen Meaños, filla dun asasinado durante o golpe do 36. Entendo perfectamente a quen fixo a proposta de Carmen Meaños, pero Carmen Meaños tiña 9 anos. Entón penso que a rúa ten que ir ou a nome do seu pai ou a nome da súa nai, que como consecuencia daquela noite Manuel Abuín toleou e morreu no manicomio de Conxo. Terrorífico. Pero soledades como a de Carmen Meaños na súa infancia, temos 100 e pico de nenos en Vilagarcía. 100 e pico. A proposta para introducir os cambios no Rueiro Vilagarcía irá ao vindeiro pleno da corporación. Ante esta situación, dende o colectivo reclaman ao goberno local que se abra o diálogo. A cidadanía fixo os deberes, pero a clase política non a fixo. Hai moito que decir. E aquí non é solo o equipo de goberno que xa lle vale. En este caso é toda a corporación. E quero decir, 2 minutos antes da sesión plenaria se poden rectificar cousas, vale? Non me sirve que se diga xa non se pode, si se pode. Ademais, dende a Iniciativa Cidadá pola Memoria Democrática exixen ao goberno local que dea cumprimento da Lei de Memoria Democrática máis aló dos cambios no Rueiro. Piden que se revisen outras honras e títulos concedidos a persoas relacionadas coa represión franquista, como é o caso de Manuel Hernández e Carlos Bernal, fillos adoptivos da cidade, ou Rei da Viña, que figura como alcalde honorario. E a veciñanza de Carril está moi indignada porque na inauguración da capela de Cortegada non se contou con eles. Os colectivos da zona amosan o seu malestar coa Xunta por non telos convidado a un acto o que se asistiron os conselleiros de Cultura e Medio Ambiente. Na asociación veciñal falan dunha falta de respecto a Carril, máis aínda tendo en conta a histórica loita social para recuperar a illa para o pobo. Estas imaxes corresponden á visita que fixeron a semana pasada a illa de Cortegada, a conselleira de Medio Ambiente e o de Cultura logo da rehabilitación da capela que a Xunta quere converter nun centro de recepción de visitantes e punto de difusión cultural. Este acto non sentou nada ben á veciñanza de Carril. Despois de tantos anos de loita da historia e do que significa Cortegada para a xente de Carril, estamos vendo como nunha inauguración, que din agora que non é unha inauguración, pero quedou nas redes sociais como unha inauguración, non estaba presente ninguén de Carril. Non estaba e non se invitou nin a veciñanza, porque se non se invita a unha asociación en concreto pode parecernos mellor ou peor, pero eso xa é cosa nosa. Pero non estaba ningún concello, nin as asociacións culturais, nin as asociacións que usan Cortegada, a que ensinan, a que fan talleres ali. Non había ninguén que fose de Carril, os dous conselleiros e xente cercana a eles. Nin estar molestos e indignados polo ocorrido, máis aínda tendo en conta a historia da illa e da loita social para recuperala para o público. Isto xa é algo máis noso, histórico e reivindicativo, porque ademais, para máis Inri, o director do Parque de Illas Atlánticas dixo que animaba as asociacións, nombrou un par delas,
a usar a illa e a facer uso dese espectacular espazo, pero non estaban presentes. Pide que se use, que se fagan cuestións culturais, que se ensina a illa, pero non se invitan nunha inauguración. O colectivo Así Todo ve con bos ollos os usos futuros que se llevan dar a capela, que eran o motivo desa visita dos dous conselleiros. Creen que é unha boa oportunidade para Carril, pero reivindican que sirva tamén para recuperar a súa historia. Debería ser cuestións culturais cercanas a Carril, ou que se non son cercanas, que sexan dun atractivo especial. Dende cuestións históricas de como foi a nosa vila, da vida da xente que vive ali ata principios do século XX, así como contan a historia de como se viron obrigados a marchar dali para cedela, tal como din os papéis, de forma voluntaria, o que di a historia todo o contrario, ao rei Alfonso XIII. A Asociación Veciñal está valorando enviar un escrito de queixa á Xunta, contemplando facelo de forma conxunta con outros colectivos sociais. A visita tamén molestou o Concello de Vilagarcía porque ela tampouco se convidaron as autoridades municipais, porque din dende Rabella, máis alá de afinidades políticas, hai uns protocolos que hai que cumprir. O BNG tamén emitiu hoxe un comunicado lamentando o que consideran un uso partidista por parte do PP dun acto en Cortegada, do que din quedaron excluídos os que deberan ter sido os auténticos protagonistas, os veciños e veciñas de Carril. E o presidente da Deputación da Coruña visitará o Pozo do Cachón en Muros para avaliar a súa situación. O museo, emprazado nun dos muiños de marea máis importantes que se conservan en Europa, permanece pechado ao público debido a diversos problemas estructurais. O Concello de Muros viuse obrigado a suspender as visitas ao inmoble programadas para esta Semana Santa ante as filtracións de auga causadas polo mal estado da cuberta e tamén pola afectación que a salinidade está a provocar na pedra do edificio, comprometendo a súa conservación. Tras reunirse coa tenente alcalde voceira socialista Caridad González, o presidente provincial comprometeuse a supervisar o museo acompañado de persoal técnico para deseñar futuras actuacións para poñer en valor este ben patrimonial. Bueno, a volta da publicidade falamos de turismo e falamos desas visitas que se están a organizar nesta Semana Santa en Noia entre o Concello e Noia Histórica. Aquí seguimos nas novas en Canal Rías Baixas. O peche da empresa vilaxonesa Coimba semella inminente. Esta mañá as traballadoras desta factoría confirmaron que a planta leva dende novembro sen produción. Din que non teñen carga de traballo e que suman xa máis de 3 meses en cobrar. Nesta empresa, que se dedicaba á produción de bacallau, queda apenas unha dúcia de empregados. Segundo explicou esta mañá a CIGA, a empresa asegura que está intentando recuperar produto e algún cliente, pero sen ningún tipo de resultado logo de meses a expectativa. Dende a central lamentan este desenlace, avanzando que estamos ante unha morte previsible dunha compañía histórica en Vilaxoán. Dende a CIGA aseguran que a preocupación é maiúscula porque están recorrendo caso a caso o xulgado para solicitar a rescisión laboral dos contratos. Explican que xa presentaron as primeiras reclamacións cunha primeira sentenza a favor. Esta é a crónica dunha morte anunciada porque ou nos atopamos con un empresario formal que se faga cargo pois desta fábrica ou senón pois a difícil a súa continuidade en estes momentos, non? Cando unha empresa incumple pois a ben no pago de salarios, ben que non che dá carga de traballo, pois se está incumplindo, né? Chamase incumplimento por parte da empresa e ti tes que ir ao xulgado a demostrar esta situación e pedir a rescisión do contrato, porque é a única opción que tes de liberarte deste contrato laboral para poder ir ao paro ou buscar ou comprometerte con outros empresarios, porque aquí hai que dicir que as traballadoras teñen moita experiencia en moitos diversos produtos, co cal están un pouco atadas e temos agora a situación lamentablemente foi primeiro de remar para que isto continuase, pero que agora é de pechar un capítulo laboral nas súas vidas e botarlle un cable pois en eso. 3 novas oficinas do viveiro de empresas do polígono de Barro xa están en mans dos seus novos ocupantes. Hoxe o presidente da Deputación de Pontevedra entregoulles as chaves destes espazos nos que desenvolverán os seus proxectos empresariais. A disposición os 3 espazos que hoxe asinamos aquí neste convenio, pero tamén porque damos un paso máis nese apoio ao emprendemento, a consolidar proxectos ou darlle un puxón importante. E a vos,
un día importante porque vades a dispoñer dun novo espazo que vai a relanzar ese proxecto ou ben a poñer en marcha esa iniciativa pola que tanto levades traballando, onde estades a dispoñer o vosso tempo, o risco tamén, a parte económica, ao final de contas, o mellor de todos vos. Trátase de dúas empresas vencelladas ao sector da conserva e unha a tecnoloxía, conservas artesanas orientadas ao produto alimentario do mar galego e un proxecto de elaboración e comercialización de conservas de peixe e marisco, e outro centrado na artesanía e consultoría pro deseño 3D e a formación nesta materia. No caso de conservas artesanas, a empresa xa estaba instalada no viveiro, pero precisaba ampliar o seu espazo para destinalo ao almacén. Os tres proxectos empregarán estas instalacións durante o vindeiro ano cunha cota mensual reducida e contando ademais con asesoramento por parte dos técnicos do viveiro. Estas instalacións do polígono de Barromeis levan funcionando xa 10 anos e serviron para que máis de 75 empresas deran os seus primeiros pasos. Actualmente están ocupadas as 16 naves e 19 das 24 oficinas que ofrecen. Ademais, hai 3 empresas en lista de agarda para entrar no viveiro e están disponibles 3 espazos de coworking. En canto ao polígono empresarial, atópase na actualidade a un 80% da súa capacidade con tan só 14 parcelas disponibles. O Goberno da Pobra pon en marcha unha campaña publicitaria para promocionar locais do rural no centro da vila. Participan preto dunha dúcia de establecementos que permanecen baleiros á espera de acoller novos negocios. A iniciativa implica locais que están en desuso, co lema Un negocio en marcha, un local que agarda. Nestes establecementos haberá un código QR que dá acceso ao listado de comercios que participan, metros cadrados do local, prezo, contacto e negocios anteriores. A campaña, como podedes ver, son vinilos que utilizamos como soporte físico pois aqueles locais, os escaparates deses locais que están en alugueiro. Esta leva por unha banda o que son as fotos, as imaxes dos locais comerciais que estamos publicitando, e por outra banda pois vai levar un código QR donde unha vez que se lea ese código nos vai levar a unha web donde van a aparecer o listado de comercios que participan na campaña e por outra banda tamén vai aparecer o listado de todos os locais que están en alugueiro. Esta iniciativa, dirixida principalmente ao público novo, dará comezo en Semana Santa e rematará en setembro. Dende Semana Santa e ata setembro. Esta temporalidade non é casual, senón que tratamos de facelo así porque consideramos que a partir da Semana Santa pois é cando empeza a haber un pouco máis de fluxo de persoas nas nosas rúas e ata setembro, tamén collendo os meses centrais de xullo e agosto, que é pois cando hai moita máis xente. Con esta campaña, o Concello pretende promocionar o comercio tradicional ao tempo que facilita o emprendemento de novos negocios. Unha campaña que está orientada tanto a comercios que xa están establecidos como a posibles negocios, a persoas emprendedoras que queiran pois montar o seu comercio ou o seu negocio na Pobra do Caramiñal. Vamos facer publicidade de comercios que xa están abertos, comercios que están no entorno da nosa vila, da zona rural, e despois tamén vamos facer publicidade de locais que están baleiros para que xente que poda estar interesada, como dixen antes, de montarse un negocio, pois teña información deses locais. Os establecementos que colaboran son Muebles Vizcaya, Ade María, Supermercados Atlántico, Almacenes Vidal, Agrouviña, Muebles Lijó, Casa Rosa, Porcelanosa, Ade Capacho e Ferretería Melchor. E a Asociación de Empresarios de Ribeira e os comerciantes da Praza de Abastos veñen de iniciar unha nova colaboración. Unha dúcia de postos pasarán a formar parte da patronal como asociados. A Asociación de Empresarios e a Praza de Abastos de Ribeira inician un camiño conxunto na busca dun mesmo obxectivo, a dinamización económica do municipio. Unha dúcia de comerciantes do mercado integraránse na patronal para gozar das mesmas vantaxes que o resto de asociados e premiar tamén a fidelidade dos seus clientes. Eu penso que é un objetivo positivo, en algo que vamos, tanto a Praza de Abastos como nós, estamos buscando mismo seguir dinamizando Ribeira, seguir potenciando o comercio, tanto pescaderías, carnicerías, todo o que conleva a Praza de Abastos. E, bueno, tamén nese sentido, pois, seguir tamén premiando fidelizacións aos clientes, no que eles, ao final, pois, van a estar incorporados nas campañas que levemos a cabo desde a asociación, nas tamén recibir tamén os bonos dos parking que desde a asociación tamén estamos trasladando. Eu penso que por a nosa parte é
É unha decisión moi importante, é un sumar máis para que Ribeira siga crecendo, para que tanto comercio, restauración, hostelería, Praza de Abastos non siga morrendo, poder levar a cabo iniciativas en conjunto. Bueno, pois desde aquí, desde a asociación, pois nos abrir as portas, encantados de que se unan a nós. Dende o Concello de Ribeira felicitaron a ambas as súas entidades pola creación destas sinerxias que contribúen a potenciar a Praza de Abastos no camiño xa iniciado para conseguir o distintivo de mercado excelente. Esta concejalía, este Gobierno municipal está trabajando para conseguir ese, título de mercado excelente, que hai pocos en Galicia, y en eso estamos, con lo cual todo contribuirá. A nivel de mercado municipal, este Gobierno pues está trabajando día a día, con su granito de arena en lo que puede ser. Recientemente, como sabe aquí la Presidenta, pues hemos puesto unas taquillas, inteligentes, ¿no? Si se le puede llamar, en la cual cualquier persona, hay que darle movimiento a ese tema. Hicimos un curso, ¿no? Un día por videoconferencia, pero hay que darle movimiento y eso va a ser una posibilidad que la gente, los que se acerquen a comprar en la plaza, en nuestro mercado municipal, pues puedan dejar pues sus alimentos en unas taquillas refrigeradas o cualquier otra compra para posteriormente, mediante su móvil, con un código QR, abrir esa taquilla y retirar esa mercancía. Novos servizos que buscan todos eles ofrecer aos clientes a maior garantía de excelencia e calidade. A Concellería de Turismo de Noia e a Asociación Noia Histórica volven ir da man na organización das visitas guiadas durante esta Semana Santa. Con esta actividade, cunha gran demanda, buscan poñer en valor o patrimonio histórico da vila e ao mesmo tempo promocionar os negocios locais. Un ano máis, a Concellería de Turismo e a Asociación Noia Histórica volven a organizar as visitas guiadas durante esta Semana Santa. Desenvolveránse este xoves, o venres e o sábado, en horario de mañá de 12 a 1:30. Terán como a principal obxectivo poñer en valor a riqueza patrimonial e histórica da vila. Buscando darlle esa ocupación e destacando algo tan importante como o valor patrimonio que temos no Concello, estas visitas guiadas que este ano lle queremos dar un pequeno cambio, algo que funcionou sempre moi ben desde fai moitísimos anos, pero creo que ir cambiando as cousas e actualizándoos, pois creo que está moi ben, non? Son visitas que aproximadamente duran sobre hora e media, que serán o xoves, o venres e o sábado. Direi os títulos para que a xente se faga unha idea do que se pode encontrar, que é o 17, Noia entre pedras e historia, paseo polo corazón medieval, esa será unha. O 18 será Noia entre camiños, e o 19 tamén teremos Noia, porto e memoria. Estas visitas serán a cargo de Iria Camaño, que leva traballando con nós moitísimos anos e con Noia Histórica, unha noiesa xa de muros, digamos, e que ademais o fai non moi ben, e ademais xa o fai con un sentimento como noiesa, non? Trátase dunha actividade con gran demanda que leva organizándose dende hai anos, cun prezo simbólico de 3 euros, que serán canxeables en calquera dos negocios asociados a Noia Histórica. Es un precio simbólico de 3 euros y que además cada uno de los que participan en la visita, estos 3 euros lo pueden después canjear en todos los establecimientos asociados a Noia Histórica. As persoas interesadas poderán inscribirse ou ter máis información na propia oficina de turismo, situada no edificio do antigo casino. E a proposta das rutas saudables organizadas pola Asociación Española contra o Cancro volverá a Pontevedra o vindeiro mércores 23 de abril. Nesta sexta edición da actividade serán 6 os roteiros por diferentes puntos do Concello que se desenvolverán durante 12 semanas. A iniciativa é apta para todos os públicos e totalmente gratuita e busca fomentar a actividade física entre as persoas máis sedentarias. Rematar co sedentarismo e promocionar o exercicio físico e os hábitos de vida saudables. Son os obxectivos que persegue o programa Rutas Saudables, unha iniciativa da Asociación Española contra o Cancro de Pontevedra. Sabemos que 1 de cada 3 persoas é sedentaria no seu tempo de ocio, sendo este un dos 4 factores máis importantes para a saúde, a hora de incrementar o risco de padecer enfermedades non transmisibles como o cancro ou a diabetes, entre outras,
xunto cunha mala alimentación, o consumo de tabaco e o alcohol. A proposta cumpre a súa sexta edición, comezará o vindeiro 23 de abril e durante 12 semanas organizará os mércores andainas por espazos verdes da cidade, con 6 itinerarios distintos. As rutas pretenden ser accesibles para toda a poboación e de carácter gratuito. Como comentaban, contan con 6 itinerarios de entre 5 e 6 kilómetros aproximadamente, que terán unha duración de 1 hora, hora e media, sempre dependendo un pouco do ritmo do grupo. Pasarán por diferentes zonas verdes da cidade, como pode ser o Gafos ou a Illa das Esculturas, e ademais estarán guiadas sempre por voluntarios da asociación que contan con experiencia e con formación específica. Haberá 2 grupos, un ás 10 e outro ás 5 da tarde, cun máximo de 25 participantes por cada un. Todos os percorridos sairán dende a fonte central da Praza de Galicia. Que a diferencia de outras actividades, pois pretendemos a incrementar a actividade física a longo prazo e non de maneira puntual, polo que as persoas que se inscriban o fan na totalidade das 12 semanas, non as rutas illadas. Co obxectivo de garantir a participación, farase entrega a cada participante ao inicio dun pasaporte para ir selando en cada ruta a que asistan. E aquelas persoas que acheguen ao 70% da asistencia pois terán unha pequena recompensa. Os itinerarios levarán os participantes pola Avenida de Marín, o Paseo dos Gafos, a Xunqueira de Alba, a Praia Fluvial do Río Lerez e Orilla Mar, Ponte dos Tirantes e Illa das Esculturas. A iniciativa despedirase cunha ruta especial polas praias ata Mogor. Facer un chamamento á vida saudable, a facer parte destas actividades que redundan en calidade de vida. E ademais, pois, nos permiten aproveitar unha cidade especialmente pensada para a saúde e para a calidade de vida e disfrutar deses rincóns que nos permite a cidade de Pontevedra. Inscribirse no programa Rutas Saudables é totalmente gratuito e pode facerse no teléfono 900 100 036 ou de xeito presencial na sede da Asociación en Pontevedra, na Rúa Eduardo Pondal, número 64A. Bueno, intentárono ata o último minuto, pero finalmente non foi posible. Falamos do equipo cadete feminino do Asmúbal de Meaño que buscou esta fin de semana un pase ao sector nacional. Foi na final A4 galega que se disputou no pabillón meañés de Coirón. Finalmente, as da casa quedaron cuartas na clasificación logo de rematar sextas na Liga Ouro. O Asar Rodavigo foi o equipo campeón desta final 4 cadete feminina e, polo tanto, o terceiro equipo clasificado para disputar o sector nacional. O Mecalia Atlético Guardés foi segundo, mentres que o Ferretería Molares Carballal Balonmán proclamouse terceiro clasificado. O Rodavigo fíxose, polo tanto, con esa terceira praza galega pro sector estatal nun podio que completa o grupo Lemao Xiria A, campeón galego, e o Dental Pablo Sieiro Cangas, subcampeón da Liga de Ouro. Ambos recibiron tamén os seus trofeos durante a competición celebrada en Meaño. Bueno, imos ir rematando porque de contado chega aquí a Canal Rías Baixas o programa Falemos, así que nos marchamos coa exposición fotográfica que pode visitarse no Centro Cultural Lustre Rivas de Ribeira, titulada Atadoras. A mostra, realizada polo fotógrafo José Luis Rodríguez Ruza, recolle diferentes imaxes sobre o traballo das redeiras, unha tarefa imprescindible para o desenvolvemento da actividade pesqueira. A exposición estará aberta ao público neste museo ata o 28 deste mes de abril. A mostra está patrocinada polo Concello de Ribeira en colaboración coa Real e Ilustre Confraría da Dorna e Culturmar. A exposición enmárcase na celebración do Encontro de Embarcacións Tradicionais de Galicia que se vai desenvolver na localidade o vindeiro mes de xullo. Como sempre, graciñas por estaren aí.